A patrulla fiscal e de fronteiras da Garda Civil de Noia desmantelou unha plantación ilegal de cannabis nunha parcela de aproximadamente uns 2.300 metros cadrados no lugar de Cando, no concello de Outes. Foi no marco da denominada Operación Cannabum. A Garda Civil iniciou a investigación tras ter coñecemento da súa existencia. No lugar os axentes atoparon unhas 2.500 plantas, a maioría delas en plena floración. Ao parecer, a plantación atopábase amparada como de producción industrial de cáñamo, polo que os axentes solicitaronlle ao seu propietario as correspondentes autorizacións, recollendo mostras das plantas para o seu envío ao laboratorio e comprobar así a porcentaxe de THC, que non podía ser superior ao 2% para a consideración de cáñamo industrial. Unha vez recibidos os resultados do laboratorio, confirmouse que as mostras contiñan porcentaxes ata 3 veces maior da autorizada. Ademais, comprobouse tamén que a plantación carecía de autorización da Axencia Española do Medicamento, polo que se procedeu á retirada das plantas para a súa destrucción. Os axentes abriron ademais unha investigación ao propietario da parcela, como suposto autor dun delito contra a saúde pública.